cando a ofensiva imperialista dos Estados Unidos de Trump é tan brutal que implica atacar países soberanos como Venezuela e secuestrar o seu presidente, profundar no bloqueo ilegal e criminal de Cuba para afogar económicamente a illa, practicar a piratería asaltando petroleiros en augas internacionais, condicionar as relacións comerciais de terceiros países, ameazar con bombardear en Irán ou con tomar por a forza Groenlandia, ningún goberno decente debe ficar calado. Pero, infelizmente, vemos como a Unión Europea e os Estados europeos, tamén o español, prefiren agachar a cabeza diante dos Estados Unidos e continuar obedecendo os mandados de Trump, incluída a compra de armamento ao complexo militar industrial norteamericano, que é para o que serve alimentar a escalada belicista. Por iso exiximos ao Goberno levantar a voz para defender a legalidade internacional e o respeto á soberanía dos povos, levantar a voz para defender Cuba e para reclamar que se poña fin ao bloqueo, para defender unha Palestina libre e un Sáhara libre, para rexeitar ameazas, intervencións e bombardeos e para defender políticas de paz. Non será xa tempo de fechar as bases norteamericanas en territorio do Estado español e sair da OTAN. Non chega con decir que se sigue sendo un atlantista convencido, ainda que sexa sin entusiasmo. Algúnas forzas políticas levamos máis de 40 anos reclamando OTAN non e bases fora, e parécenos que xa é moito hora de que se faga realidade. Está na súa man.